O investimento de máis de 238.000 euros, cofinanciado pola Deputación da Coruña e o Concello de Noia, suporá unha remodelación integral da rúa Calzada, ademais de corrixir as deficiencias que presentaba a rede de saneamento e o problema de desaugue de pluviais que discorrían pola calzada, procederase á pavimentación da estrada cunha nova capa de rodaxe e a construción de beiras rúas. Ese investimento vai a estar, digamos, concluído prácticamente en cuestión de 2-3 semanas, nesa, digamos, normalización do tránsito nesa rúa. Contémplanse tamén unha serie de rexillas e de desviacións do volumen de agua de chuvia e das aguas pluviais que discurrían por riba da carretera, causando en determinados momentos problemas a algunhas vivendas, que tamén vai a quedar corrixido con esta actuación. Aproveitarase esta intervención para incrementar a accesibilidade na zona, posto que había puntos nos que non era posible o tránsito de persoas con mobilidade reducida. Tamén se flexibilizará a rasante das beiras rúas para nivelar aquelas vivendas que na anterior reforma quedaran a unha altura desigual, polo que precisaban salvar varios escalóns para acceder ao seu interior. Vai a ter tamén unha incidencia positiva para determinadas vivendas ou para determinados inmobles que no seu día, cando se fixo fai aproximadamente 20 e pico ou 30 anos a reforma anterior, quedaron con escalóns, estaban, digamos, tiñan que para poder acceder á beira rúa ou acceder á estrada, tiñan que salvar un ou dúas escaleiras, co cual era imposible que aí pudese entrar nesas vivendas unha persoa con mobilidade reducida ou unha persoa con cadeira de rodas. E agora, aproveitando esta obra, e foi tamén unha demanda que nos trasladaron algún dos veciños, pois o que se fai é adaptar, variar as rasantes e flexibilizar as rasantes das beiras rúas, de tal maneira que, unha vez que se fai este investimento para o saneamento e a pavimentación do vial, pois polo menos as súas vivendas queden tamén accesibles. A instalación de luminarias e a nova sinalización virán complementar as actuacións nesta vía que, ademais de conectar o casco urbano coa parroquia de Barro, supón o principal acceso ao cemiterio de Santa Cristina.